no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damoslle a benvida a unha nova edición de Informar na que nos achegaremos ás prazas de abastos para ver como van evolucionando os prezos da sardiña de cara ao San Xoán. Estaremos tamén en Aguiño, onde a flota marisqueira permanece parada pola presenza de toxina. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar, comezamos. Comezan a subir os prezos da sardiña a 2 días do San Xoán. De momento manténse entre 6 e 7 euros, pero podería chegar ata os 12. Malas novas para a flota marisqueira de Aguiño, que permanece parada ante o episodio de toxina que obrigou a pechar a zona 1 da Ría de Arousa. Portos de Galicia retirou máis de 20.000 kilos de lixo nos portos de Moaña, Aldán, Tragobe, Vila Xoán e Vilanova de Arousa. O prezo da sardiña mantense entre os 6 e 7 euros os días previos ao San Xoán. Os praceiros non descartan que poida subir ata 12 euros. Di o refrán que polo San Xoán a sardiña molla o pan, e se o fai uns días antes será moito máis barato. Hoxe quixemos comprobar de primeira man como está o prezo da sardiña a 4 días da súa xornada grande. O resultado, a 6, 7 euros o kilo. Hombre, estamos un poco lejos del propio día y está a 6 euros, hoy está barata de precio, pero el mismo día depende, la demanda depende del precio, como todo. A sardiña está moi rica xa, que outros anos polo San Xoán non estaba moi boa, pero este ano sí que está moi boa. Depois temos de precio tamén moi asequible, que outros, o ano pasado foi a 12, a 10 euros, hasta 15 chegou, este ano, en este momento, está indo 6, 7 euros. Pese a ser máis barata, hoxe a xente non se anima a mercala con tanta alteración. Normalmente suelen esperar al último día. Que este ano notouse moito que a xente este ano non quixo conxelar, ningunha xente conxelou. O sea, a min clientes que teño de toda a vida e, sin embargo, non conxelaron este ano. E outros anos había unha demanda enorme para conxelar unha semana ou 15 días antes. Este ano non. Os veciños de Pontevedra prefiren comprar menos e frescas que máis e conxeladas. Eu prefiro pagar un pouquiño máis a comer 3 e non comer moitas congeladas. Eu prefiro as frescas. Fresquiñas do día. Sí, sí. A San Juan no día, o día que é o sábado, non? É o sábado, sí. A sardiña sabe rica, o que pasa é que este ano ainda non o provei. Vou mirar se levo hoxe un pouco. Eu merco na víspora fresquiña. Prefire pagar algo máis e... E comela fresca, Sí. que é unha vez ao ano. Pese a isto, tamén os hai previsores. No, hai xente que xa a semana pasada xa levaba para congelar incluso, e agora, aínda que vaya máis cara, a xente sigue comprando, é dicir, saben que se esperan a última semana van ter que pagar máis, pero hai xente que prefire levar a fresca e pagar 2, 3 euros máis o kilo, e hai xente que iso, que xa comprou a semana pasada para conxelar para ter este fin de semana. E pese a estar ben de prezo, xa se nota a suba deste produto dende a pasada semana. Pois hoxe xa se nota, o sábado xa se notou moito a subida, e hoxe igual, claro, estamos na semana de San Xoán, e baixa 7, 8 euros, estáse vendendo por aí. Unha tradición, a das sardiñas de San Xoán, que dende este punto da cidade di que se está perdendo un pouquiño co paso dos anos. Las tradiciones se están perdiendo cada día más. La juventud te va a otras cosas. Y el precio estuvo mucho más caro otros años que últimamente, ¿eh? Últimamente no crees que tiene tanto precio como hace años atrás. Ademais, dende o mercado, deixan claro que o sábado é un día bo para a sardiña.
No sábado é un día bo para a sardiña, se fora chinchiño pois non era tan bo, pero a sardiña haina todos os sábados, non temos problema dela. Pois xa o saben, se queren aforrar uns euros, a sardiña está a día de hoxe entre 6 e 7 euros o quilo, e se pola contra prefiren mercar o produto fresco, deberán pagar un pouquiño máis, xa que na propia xornada subirán ata os 10-12 euros o quilo. Malas novas para os mariscadores de Aguiño que permanecen con todas as súas concesións pechadas por mor da toxina. Agardan que a Marea Vermella remita nas próximas semanas. O pasado venres saltaban as alarmas tras detectar o Intecmar a presenza de toxina na zona 1 da Ría de Arousa. A confraría máis afectada é a de Aguiño, posto que aquí se localizan todas as súas autorizacións, nas que actualmente estaban a traballar a Meixa e Navalla. A ver, a Navalla non ten, pero que a Meixa ainda ten un índice alto, a ver se vai pasando pouco a pouco con estes ventos de aquí do norte e nordestes, imagino que irá tirando para fora, claro. Ante o peche destes recursos, a maior parte da flota dedicouse ao percebe, provocando unha saturación no mercado e a sobreexplotación da especie. Que o luns abrimos o percebe nunha zona pequena de aquí de Couso, pero claro, non pensando na toxina. Entonces caeusenos todo o personal que temos, caeusenos todo na zona esta, facéndolle un daño que é casi irreparable, porque claro, non é o mismo que esteamos repartidos como solemos actuar, que é uns poucos á Meixa, uns poucos á Navalla e uns poucos ao percebe. Entonces, claro, o que poderíamos desarrollar en 10 ou 12 días ou 8 ou 10 días, pois en un día pois quedou prácticamente o 50% quitado. Entonces, xa non é solamente ese mal de quitar o percebe das pedras. Aínda que os peor parados son os mariscadores de Aguiño, tampouco se libra a Ribeira con parte das concesións afectadas e a actividade paralizada nos bancos de libre nos que estaban a capturar na valla. Prácticamente hasta a liña do Touro, máis ou menos, é onde marca a liña da zona 2, hasta aí pois está cerrado, ademais de que, claro, están traballando, ahora mesmo estaban traballando, mellor dito, nunha zona de aquí de plan conxunto de libre marisqueo, aquí no Carreiro, por exemplo, en Noro, en dúas zonas, máis ben dito, ou en tres, porque tamén iba a abrir a ladeira na parte de aí de Corrubedo, non poden ir a ningunha delas. Entonces tamén eles está quitando un pouquiño as expectativas de traballar nesta zona. Malia as perdas ocasionadas por este peche cautelar, dende a confraría de Aguiño son optimistas. Agardan que a Marea Vermella remita nas próximas semanas, antes do mes de xullo, cando arranca o forte da campaña de verán. O sector produtivo demanda que se reparta a cota da raia durante todo o ano, en vez de pechar esta pescaría no mes de xuño, como veu acontecendo en anos anteriores. A proposta do sector contempla o reparto da cota da raia por meses e topes diferenciados para arrastre e artes menores. Evitaríase así o peche da pescaría en xuño, como ven acontecendo nos últimos anos. Tras a publicación de 2 borradores e a presentación de alegacións, a Federación Galega segue á espera de resposta por parte da Secretaría Xeral de Pesca, posto que ata o momento non se teñen tomado en conta as demandas do sector. Desde a Federación Galega diriximoslle un escrito ao Secretario General de Pesca, pois preguntando cales eran os motivos desta de non contestarnos e que non se levara adiante ese borrador, e volvemos a recibir o silencio por resposta. Parécenos a todas luces injusto de que despois do esforzo que pasou o sector para ser capaces de xuntarnos, de consensuar, porque todas as asociacións estamos de acordo en que o que non queremos é que a raia peche, e sobre todo pensando xa nos descartes do ano que ven, que se tes unha especie cerrada é que igual, como seas propenso a pescala, se non cambian a norma, vas ter que quedar en terra. Os produtores apoian a viabilidade da súa proposta nos datos, posto que ata o momento tan só se leva consumido o 40% do stock. O único que obtivemos de forma oficiosa nunha conversa que tuven co subdirector de Caladero Nacional é que o stock iba bastante ben, que iba consumido un 40%, pero bueno, seguimos sin entender porque non se responde a unha iniciativa do sector, das poucas que tomamos, o sea que o de coxestión dos recursos e a gobernanza dos recursos, a verdade é que é unha palabra moi bonita, e como literatura queda moi ben en todo tipo de... Na PPC incluya, e fálase moi abertamente desta palabra, pero a verdade é que non nos deixan desarrollar e nós queremos ser partícipes na gestión dos recursos, porque nós vivimos dos recursos pesqueiros, non? Polo momento, a única notificación que recibiron foi o peche da raia mosaico, que non se pode capturar dende onte mesmo. Con respecto a outras variedades da especie, seguen sen contestación.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Desprazámonos agora ata Carril, onde o patrón maior ven de demandar a Xunta de Galicia que axilice o proxecto para a ampliación da lonxa. Dende hai anos, a Confraría de Carril solicita unha ampliación da súa rula. O patrón maior mantivo unha reunión con representantes da Consellería do Mar para recuperar esta necesidade histórica para o pósito. Unha ampliación do espazo físico da obsoleta sala de poxas ou a mellora da planta superior son os principais obxectivos para esta nova remodelación. Vamos, o que se busca é adecuar a lonxa á actividade que hai en Carril. A lonxa de Carril ten 30 anos aproximadamente de vida, está máis que amortizada, pero tamén está moi desgastada. Cambiou a normativa e non solamente eso, sino cada vez se produce máis e mellor e hai que adaptarse ás circunstancias e a lonxa de Carril quedou obsoleta. Segundo a Villanueva, o pósito non pode facerse cargo só de todas as necesidades que plantexa a instalación, xa que ademais precisa un arranxo importante no tellado. Pero ese proxecto supera os 100.000 euros. Nós estaríamos dispostos a afrontar esos gastos sempre cando depois se repercutan no cano e estas cousas, non? Pois para colaborar e axilizar pois esta xestión. O que pasa é que lóxicamente a lonxa de Carril ten outros gastos ademais desos, senón que ten que repoñer o tellado de novo, eso é carísimo e ademais presenta problemas estructurales que eso xa é para valorar, son palabras maiores. Entonces, lóxicamente, aquí a administración ten moito que dicir. Tras sair con moi boas sensacións deste encontro entre o pósito e Mar, o patrón maior de Carril sinala o seguinte. Non considero que nós nos teñamos que poñer á cola, senón todo o contrario, nós teñamos que estar na cabeza da cola. Entonces tiñamos que estar aí pendentes. A mí non se me pasa, nin se me olvida, non se me pasa desapercibido que se fan inversións en outros portos, incluso deportivos, e que non son de carácter profesional como este e que non xeneran tanta riqueza ás arcas da nosa comunidade autónoma como a lonxa de Carril. Portos de Galicia leva retirados máis de 20.000 kilos de lixo nos fondos mariños na provincia de Pontevedra nunha nova fase do plan de saneamento portuario. Os fondos mariños dos portos galegos están a sufrir importantes limpezas nas últimas semanas. Portos de Galicia está levando a cabo nas 3 provincias costeiras a quinta fase do plan de limpeza de dársenas. Na provincia de Pontevedra esta acción levouse a cabo nos portos de Moaña, Aldán en Cangas, Tragobe en Cambados, Vilanova de Arousa e Vilaxoán en Vilagarcía. Unha acción coa que se retiraron uns 22.000 kilogramos de refugallos. Que desde o punto de vista este plan ten por finalidade mellorar a seguridade nas augas interiores dos peiraos, basicamente nas dársenas, impulsar con estos cometidos a protección da fauna mariña, que moitas veces se ve afectada, se ve perxudicada por esa acumulación de residuos nos fondos das mesmas, e tamén reforzar a sostibilidade ambiental dos nosos peiraos. A limpeza destas dársenas portuarias implica a limpeza selectiva dos obxetos dos fondos mariños dentro das augas interiores dos portos. Resumir brevemente en que consisten as actuacións, despois da decisión por criterios técnicos das dársenas que se vai actuar ou porque hai algún tipo de solicitude de cofradías ou de outros colectivos do mundo do mar, e coa colaboración das mesmas se liberan as dársenas dese tráfico marítimo mentre se desenvolven as operacións, se acota o espacio de traballo coa extensión de barreiras e despois se marcan a través de mergulladores os obxetos que están no fondo mariño logo dunha inspección subacuática para despois sinalizados con bollas ser izados ou ben a un camión grúa que o traslada a un centro de transformación ou ben se depositan en contenedores de recollida selectiva para seguir o trámite correspondente.
O equipo de traballo que se encarga de limpeza destes espazos está formado por entre 3 e 5 mergulladores e un barco grúa, ademais de estar en comunicación permanente coa empresa encargada de limpeza dos portos galegos, quen se encarga destes residuos unha vez chegados en terra. Apuntamos agora unha cita moi importante para o sector pesqueiro, a xornada sobre os retos e futuros da pesca que se desenvolverá este sábado en Ribeira. O Centro Cultural Lustre Rivas acolle o sábado a partir das 10 da mañá unha xornada sobre pesca promovida polo PSOE provincial. Durante toda a mañá terá lugar varias conferencias e a xornada concluirá cunha mesa redonda na que os asistentes poderán formular preguntas. A primeira unha ponencia do eurodiputado José Blanco López e o senador Modesto Pose Mesura sobre a política pesqueira na Unión Europea. E a segunda, unha mesa redonda moderada polo compañeiro José Vicente Domínguez e conformada por Torcuato Teixeira, abogado, especialista en pesca marítima, Loli Toja, deputada de Pesca no Parlamento de Galicia polo PSOE, José Loira, secretario xeral de Pesca Marítima do Goberno de España, e Ricardo García Mira, deputado nas Cortes Xerais. Esperamos que isto vai a colmar as expectativas máis optimistas. O obxectivo desta xornada é crear un foro de debate sobre as inquedanzas e necesidades do sector pesqueiro, dada a súa importancia para a Ribeira e toda a comarca. Como Agrupación Socialista de Ribeira, queremos ser útiles á sociedade de Ribeira e ao sector primario. E o sector primario en Ribeira está moi encamiñado da man do mar. A actividade extractiva e comercializadora da pesca en Ribeira é fundamental para o seu desarrollo socioeconómico, donde moitas das políticas que se deciden sobre a pesca extractiva e a comercialización veñen dadas da Unión Europea. A charla está aberta ao público en xeral, contará tamén coa asistencia de representantes das distintas entidades e asociacións relacionadas coa pesca. Pois ata aquí o noso informar desta semana, tan só nos queda despedirnos lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.